Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe nada podía ter mellor colofón ao número 16 da nosa revista que o noso mestre e director do grupo Nós, a xente do redor, Avelino Jácome Iglesias. Hoxe, para cerrar estas mañás desde Trevinca, do número 16 da nosa revista Nós, a xente do redor, vou ler un poema de este noso mestre, Avelino. Titúlase Poetiña do Pobo. Seremos do pobo poetas que ninguén otorgan nin calan, dos que traballan e loitan coas manciñas esmagadas. Ser poeta dese pobo que a liberdade arela como a xeada a pedra ou no forno a trigo novo. Poetiña eu quero ser dos que empezan a nacer mortos polo poder que os tiña que protexer. Monicreques, gerifaltes, sen ser nada agora nin antes, ananos en postos resoantes con complexos de xigantes. Son do pobo que chora, do marxinado e sen teito, do pobo que durme fora, sen leis e sen dereito. Un pardal do pobo son, que nun loureiro canta, sen guitarra e sen manta, beliscos da miña dor. Poeta do pobo aspiro, desde pobo xunguido, a ter ben merecido a honra dos esquecidos. Que os poetas do pobo non morreron no pasado, resucitan un día novo como papoulas no prado. Gracias, querido amigo Avelino. Un muy fuerte abrazo y que las fiestas navideñas de este año os traigan el máximo de felicidad posible, tanto a ti como a Berta. Gracias, amigos. Hasta el próximo número 17.